O BNG de Noia fíxose eco da falla de control arqueolóxico nunha obra acometida polo Concello na contorna da antiga muralla medieval. Trátase dunha beirarrúa na que varios treitos foron pavimentados con formigón, sen ter en conta as directrices que marca o Plan de Especial Protección do Casco Histórico. Estamos falando de que, ademais de non facerse o control arqueolóxico desta obra, o que se fixo unha vez actuado, aberto a franxa para cambiar as tubases, se fixo se encheu con formigón armado nun lugar, pois como digo, de especial protección, un lugar que é a contorna do casco histórico. Ese formigón armado supón un parche totalmente fora de contexto co que é o resto das beirarrúas do lugar. Denuncian dende o BNG que o Executivo non consultou coas técnicas da Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico, eludindo así as responsabilidades que si se lle exixen ao resto dos cidadáns para acometer unha obra nesta contorna protexida. Ademais, é unha falta de respeto, primeiro, para a cidadanía, que cando fai unha obra nos seus edificios, pois ten que gastarse miles de euros, e é normal que o teñan que facer, para facer o control arqueolóxico, teñen que adecuarse a un plan especial de protección do casco histórico para que protexamos un centro urbano tan bonito como o que temos, e pois non se comprende que unha vez tras outra o goberno municipal estea incumprindo aquelo que se lle require á cidadanía, que, repito, está ben que se lle requira, pero o primeiro que ten que dar exemplo é o goberno municipal. En segundo lugar, é unha falta de respeto moi grande para as profesionais que temos na Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico,